Muy boa noite a todos e a todas. Estamos xa na recta final desta campaña e teño que darvos as grazas de todo o corazón por o afecto, a ilusión, toda esa enerxía que nos estades transmitindo. Sei que hai moita xente que ten as súas esperanzas depositadas en nós e o que vos digo é que non vos imos fallar. Pero tamén sei que hai xente que aínda non ten o seu voto decidido. Quero dirixirme a esas persoas, votaran ou non noutras ocasións o BNG. O 28 de abril non tedes que renunciar a nada. Como galegos e galegas podemos ter voz propia, collendo a papeleta do BNG. E ese voto tamén é o voto útil para frear a esa dereita extrema, cavernícola, machista, racista, porque lle estamos disputando a Vox e Ciudadanos escanos por Galiza. Este 28 de abril, os galegos e galegas temos a oportunidade de recuperar peso político no Estado, que os nosos problemas empecen a ter solucións e tamén ser un muro de contención frente a esa dereita que o único que propón é medo, crispación e unha volta ao pasado. Temos que ir a votar con ilusión, con convicción, con confianza en Galiza, porque nós somos un gran país e podemos conseguir grandes cousas confiando nas nosas posibilidades. Este 28 de abril nos ofrecemos vos desde a humildade un proxecto sólido, unido, coa man tendida a todas as persoas que levades a Galiza na cabeza e no corazón. É o noso momento. Podemos conseguilo. Contigo.